traballo. É unha maqueta de paisaxe de costa. Os seus elementos son o mar, a praia, os edificios. Este é o meu traballo. Trátase dun libro dunha paisaxe de costa. O libro fala das partes da costa e tamén fala de Moaña como pobo costeiro. Este é o meu traballo. É unha paisaxe de montaña. E os elementos principais son o nacemento do río e a montaña. Este é o meu traballo. Trátase dunha maqueta da paisaxe de costa. Os seus elementos principais son o mar, a area e o faro. Este é o meu traballo. Trátase dunha paisaxe de montaña. Os seus elementos son as montañas, os ríos e a chaira. Este é o meu traballo. Trátase dun debuxo da paisaxe de costa. E os seus elementos principais son a praia, as rochas, o mar e o faro. Este é o meu traballo. Trátase dunha paisaxe de costa. Os seus elementos principais son a península, o archipiélago, o cabo e a praia. Este é o meu traballo. Trátase dunha maqueta da paisaxe de montaña. Os seus elementos principais son as montañas, o nacemento do río e a vegetación.